Coa tempada deportiva a piques de rematar, a SD Chantada celebrará este venres día 31 de maio no Casino a anual Asamblea Xeral Ordinaria. Xa a piques de rematar a tempada, faltan, esperemos que, ainda 2 ou 3 semanas, porque sería síntoma de que tanto Chantada como B e os cadetes siguen adiante nas súas competicións de Copa fase de ascenso, pero bueno, como xa estamos a piques, é conveniente que a Asamblea, vamos celebrar a Asamblea o vindeiro venres, día 31, vaise facer este caso cedo, porque para que non coincida coa cena de Icos, entonces vai ser en primeira convocatoria ás 8 da tarde, segunda convocatoria ás 8:30. Haberá importantes temas a tratar sobre a mesa. Desde aquí quero pedir que os socios, os que podan, os que non teñan nada que facer, os que ainda que teñen que facer, pois que o aplacen, que asistan a dita asamblea, porque é unha asamblea na que se van a tratar temas importantes, explicarase, bueno, as xestións deportivas, xestión económica, a maiores, pois haberá, bueno, modificacións, eu creo que importantes na directiva, entonces sería convinte que os asociados pois viñeran. A guiar insiste en que debe acudir a un maior número de socios posible para debater todos os asuntos referidos ao clube. A veces tomas decisións correctas ou incorrectas, ou porque as decisións que sempre preguntan un pola calle, ou no bar, ou ali no campo de fútbol, a forma de saberlo, as explicacións onde as temos que dar a directiva precisamente é no foro da asamblea de socios, que é onde todo o mundo pode preguntar os porqués das decisións que se toman a nivel deportivo, con baixas, altas, as decisións que se toman a nivel económico, de aforro, de cobro, de cotos, o que seja, calquera cousa, ali eu creo que é o foro adecuado para preguntar, donde, desgraciadamente, pois sempre van 8 ou 10 personas máximo, e o convite sería que asistira pois, os socios que quixeran para saber a dinámica e as explicacións a todas as decisións que se toman. Mais, tendo en conta, se non chegará un momento que tampouco se dá por día chantada para a asamblea, porque se todos os anos facemos a asamblea, van 5 ou 6 socios que teñen todo o noso respeto precisamente por asistir, pois non asisten, pois non ten motivo. Ademais, o directivo chantadino quixo destacar o gran traballo realizado polo primeiro equipo esta tempada, independentemente de que acaden a salvación ou se consume o descenso. Quero facer aquí un mención especial po equipo A e de preferente po seu adestrador, porque a xente non ve o que fan. E eu sempre poño os mesmos exemplos, a xente que ten falado comigo sabe, pero cando había o Manchester Real Madrid, no Chantada estaban entrando 20 xogadores. Cando había o Barcelona e Milan, falo de semifinales, de Copa Europa, por aí, pois estaban entrando o Chantada 20 xogadores. Cando había un Celta Depor de primeira división, estaban entrando 20 xogadores. E a suerte que tuvo Chantada na segunda volta, entre comillas o de suerte, é que os pillou traballando. E o que merecen estes rapaces e o seu adestradores, cando falo adestrador, reféreme ao equipo técnico, encabezado por Óscar Méndez, pois é que se a suerte lles vai favorecer con forma de ascenso co Ferrol ou co Bertramirán, que está encaminhado, ou co Celta B, como se non o favorece, baixan a primeira regional, o sentimento que hai hacia eles, por parte da directiva, que o sepan, é excepcional, porque son un grupo de traballadores, personas excelentes, que se encontraron con 7 baixas desde o inicio, tales como Óscar Méndez, Alberto, Charlie, que son, neste caso, lesións desgraciadas, como rotura de perna, rotura de rodilla, nos 2 casos de Óscar de Charlie e de perna de Albertito, e a pesar disso, con rapaces de 19 a 21 anos, na maioría, pois estiveron peleando hasta o final, creo que van a conseguir para salvar a categoría. E todo iso foi gracias ao traballo, e ao mellor, pois, non suficientemente merecido, o sea, reconocido por todo o mundo. Sabemos que a maioría dos socios reconocen, ao mellor non todos, pero, bueno, desde aquí queremos un pouco que sepan os chavales que o reconocimento da directiva e da maioría dos socios que o teñen. Gustaría dicir o nombre de todos, pero non me acordo, igual me queda algún, e quero reconocerlos a todos que sepan, incluso os do B, que axudaron, 6 ou 7 que tenían que estar xogando na categoría B a inicio de temporada, pois foron básicos para poder que o Chantada estivera pelando hasta a última hora. Pois recordamos, este venres ás 8 da tarde terá lugar no Casino a Asamblea da SD Chantada.